Oye, como eres todos os premios aquí en Pontevedra? Iso sí, Pero había o limón... desa gala, os teus dous antecesores tamén o conseguiron. Incluso o anterior por partida doble. Cando é a gala? Facendo o noso patrón, finais de É decembro. dicir, se me porto ben en decembro... que, que fecha mirades para atrás? Bueno. Ademais, entendo perfectamente porque respeto o vosso traballo, o da puntualidade. Eso que levas ganado. Entonces aí xa estamos... Mellorei moito, xa vos lo teño dito, que eu cando cheguei aquí á delegación era un desastre. Ao mellor derivado do que vos comentei de que no meu concello é unha hora menos. Bueno, pois nada, moi bo día a todos e a todas, e outro venres máis veñemos aquí para informarvos dos novos recursos que a Xunta de Goberno da Deputación vende a aprobar aos concellos da provincia, aos que precisamente me dirixín esta semana para transmitirlles que son a nosa prioridade. E falamos, neste caso, de preto de €500.000 dos que se beneficiarán ata 10 vilas e povos da provincia de Pontevedra. Por unha banda, imos aprobar €210.000 para os concellos de Tui e Cerdedo Cotobade, son recursos que permitirán a ambos os dous concellos reparar diferentes infraestructuras como poden ser camiños, muros e pavimentos. E por outra banda, outros €230.000 para poñer en marcha unha rede de comercio local e produto de quilómetro cero en 8 concellos da provincia, concretamente en Arbo, Campo Lameiro, Cuntis, Forcarei, Meis, Mondariz, As Neves e Rodeiro. Imos por partes. Como non podía ser de outro xeito, porque os concellos son un obxectivo prioritario deste de Pontevedra, hoxe aprobamos novos recursos para 2 concellos da provincia, Tui e Cerdedo Cotobade. Trátase en total de preto de €210.000, distribuídos en €140.000 para o concello de Tui, para que poidan arranxar danos nos pasos sobre a regueira do Cotarel, a regueira da Fonte Febreiro e no Pantalán da praia fluvial de Areiros, así como tamén solucionar os afundimentos do pavimentos no centro de remo e piragüismo. E 70.000 irán ao concello de Cerdedo Cotobade para realizar obras en San Xurxo e Santa María de Sacos, en Borela, en Quinta, en Caroi e en Loureiro. Concretamente, en San Xurxo, o concello procederá ao levantamento de muros caídos en Lombo do Muiño, Cutián e no acceso á paraxe de Penido en Outeiro. En Santa María de Sacos, pois o que se vai facer ali será levantar uns muros caídos na vila de Arriba, do mesmo xeito que se fará en Abrea, en Borela. No lugar de Quinta, repararase o muro de Esbarrela, que foi danado con importantes fendas que supoñen un risco de caída. En Bouza do Home, en Caroi, ali repararanse afundimentos puntuais na Pontella e logo, por último, en Frade, Loureiro, o que se vai facer é reparar o acceso a un grupo de vivendas. Son recursos, como podedes ver, destinados a mellorar a calidade de vida das persoas a través da recuperación e da reparación de infraestructuras e dotacións públicas de grande uso entre a cidadanía. E xunto cos concellos, que, como dixen, son os grandes protagonistas deste mandato da Deputación, tamén imos falar hoxe de outro dos nosos grandes obxectivos, como é a dinamización e a promoción económica da provincia. Sabedes que se queremos construir unha terra de oportunidades para todos, nos que se xeren postos de traballo e dinamice a economía, debemos apostar polos sectores productivos. Pois ben, hoxe aprobamos en Xunta de Goberno €230.000 para o comercio local de 8 concellos. Arbo, Campo Lameiro, Cuntis, Forcarei, Meis, Mondariz, As Neves e Rodeiro, no que imos crear unha rede de comercio local e produto de quilómetro cero. Estes recursos o que van dirixidos a poñer en marcha unha plataforma que ten por finalizade a captación, a titorización, dinamización, visibilización e formación e tamén a sensibilización dos axentes do comercio local con produtos locais
e provedores de servicios afíns para crear unha rede de comercio local nos concellos que antes vos falaba. Trátase dunha aposta innovadora, tanto no enfoque como no desenvolvemento da mesma, que contribuirá a unha mellora da produtividade do comercio e da hostalería nos concellos, creando vínculos comerciais, estreitando e fortalecendo as relacións de subministración. Ademais, configúrase como unha comunidade de aprendizaxe, permitindo compartir coñecementos e experiencias que contribúen a mellorar a produtividade, incrementar as ventas e engadir valor ao produto e servizo. Por elo, a plataforma vai a contar con dúas partes. Unha parte pública, digital, que permitirá acceder á ciudadanía aos contidos xerais, mapa da provincia cas diferentes experiencias, información medioambiental, e logo unha parte privada para interactuar, establecer relacións comerciais aos axentes implicados, compartir experiencias, tamén información e dispoñer de tutoriais de expertos, entre outros. Isto na parte que corresponde, que vimos de tratar na Xunta de Goberno, que se celebra todos, como sabedes, todos os venres. E, por último, tamén vos quero informar dos avances que se están a producir na interlocución cos concellos. Esta semana dirixín unha carta aos 61 alcaldes e alcaldesas da provincia, no que, a modo de resumen, trasladaba dúas mensaxes. Primeiro, que vimos de cumprir un mandato democrático que nos deron os pontevedreses nas urnas para pasar páxina ao sectarismo e abrir un novo ciclo de moderación e colaboración municipal. E segundo, moi importante, que a Diputación está a traballar para reforzar os investimentos nos concellos no orzamento do vindeiro ano, do ano 2024. Bueno, e no texto tamén lle poñía lles declaraba a disposición para manter encontros institucionais cun pequeno matiz no caso da cidade de Pontevedra, que ese primeiro encontro xa tivo lugar, como todos sabedes, previa solicitude formal do alcalde Miguel Ángel Fernández Lores. E logo, pois, no caso da cidade de Vigo, decir que remitinlle a carta unha carta ao alcalde o mércores, en a que se reiteraba que a Diputación estaba a reforzar a atención específica ás necesidades de Vigo cunha vicepresidencia primeiro que, cito textualmente, lle decía que queda a súa disposición para abordar temas de interese conxunto. Pois ben, onte coñecíamos polos propios medios que o propio alcalde valoraba positivamente esa carta que nos ia solicitar unha reunión para concretar o tratamento da Diputación sobre a cidade de Vigo. Esta é a crónica dos feitos. Así que, atendendo ao ofrecemento da Deputación e a petición do Concello de Vigo, quero avanzarlles que tanto a vicepresidencia primeira como responsable dos asuntos que teñen que ver coa cidade, como eu, estamos encantados de celebrar ese encontro e acordar asuntos clave para os vigueses. Eu, sinceramente, creo que damos un bo exemplo de colaboración que moitos vigueses están agardando logo de demasiada confrontación. Eu, certamente, que debo dicir que o Concello comenzou as relacións con este novo goberno do peor xeito posible. Lembrar que, mentras estábamos, como a quen di, tomando posesión dos nosos cargos, coñecíamos a intención de quitarlle á cidade de Vigo a sede da Diputación, que eles mesmos estrearon. Mentras rexeitaban dar marcha atrás ao desafiuzamento exprés da Diputación na cidade de Vigo, pois estaban pedindo recursos á Diputación para financiar o Estado de Balaídos. E mentres se proclamaba ese desexo de colaboración, pois os ataques políticos e persoais contra esta institución e os seus membros son permanentes. Con todo e con iso, pois damos a benvida a ese cambio de ton,
a esa vontade de reunirse coa Diputación. De entrada, a nosa postura é coñecida por min e pola vicepresidencia. Sí, a que Vigo sexa entendido como merece, sí, a chegar a un acordo claro todas as partes para continuar a remodelación de Baleidos e sí, a que Vigo teña, como mínimo, o mismo trato que tivo ata de agora. Agora, só agardamos que o Concello nos dea as mesmas facilidades que tivo a Deputación nos últimos 8 anos. E o Concello xa avanzou que nos pedirá compromiso e terá compromiso, así que pola nosa banda só pediremos facilidades que agardo que tamén as teñamos. E pola miña parte non teño máis que engadir á espera de que se tedes algunha pregunta, pois... Non, non. Podía ser a próxima semana ou non? Bueno, isto cando hai unha solicitude, por logo os gabinetes se tratan de poñer a acordo en canto cadrar axendas e demais, que foi tamén o que pasou no caso do alcalde de Pontevedra. Onde o Concello solicita a invitación para a repartalización deste novo goberno para a Deputación? Non sei se hai unha resposta a esa. Bueno, a desorientación que ten o PSOE motivada pola súa derrota electoral cada vez pois é máis rocambolesca. No caso de onte, ou se ten mala memoria, ou os datos, pois, lóxicamente, os teñen mal. Mala memoria porque esquecen que o proceso de promoción interna de 79 postos de personal laboral fixo aprobado estando eles no goberno. E se faz un seguimento de todo o proceso, pois eles aprobaron absolutamente todo. E digo que tamén ou teñen malos datos, porque no que se fai referencia a eses postos de personal eventual, temos os mesmos que tiñan eles, 18, pero que a salvedade de que nós só temos cubertos 12. Por lo tanto, eu xa digo, facerse unha crítica autocrítica tan dura pode só ser resultado dese shock do que todavía están, e xa pasaron 2 meses e non se dan recuperado, pero tamén teño que decir que nada me sorprende recibir leccións de transparencia daqueles que protagonizaron o caso Cuñada. Eu teño que decir que tamén que Pontevedra, por desgraza, ainda non ten unha posición á altura dos pontevedreses. Presidente Víctor Blanco de Onda Cero Vigo pregunta se en esa posible reunión a que se acaba de referir o presidente co alcalde de Vigo estará o presidente e a vicepresidenta segunda, o presidente da primeira, ou só el. Ben, eu xa trasladei ao alcalde na carta que lle dixen que os asuntos relacionados ca cidade que iban a ser tratados de primeira man pola vicepresidenta, polo tanto, esa reunión iremos tanto a vicepresidenta, Fernández Marta Tapias, como eu como presidente. Listo.